Xa fai un tempo estuvera aquí neste sitio, creo que o recordades, sabe, ben, fai uns anos. E hoxe voltei porque sabedes que estuve facendo o Camiño de Santiago, pero vou non volver a facer. E vou a pararme en lugares moi simbólicos do camiño. E este sitio no que estou, na Ponte das Febres, así, das Febres, da fiebre, estou nesta ponte, conocido, como decía, co Ponte das Febres, e este regato que pasa aquí, dentro do conxunto que hai do río Louro, ou das Gándaras de Budiño, chamase o Rego de San Simón. Porque ten tanta carga dentro do entorno do Camiño de Santiago, este lugar? Pois moi sinxelo. Aquí se dice que San Telmo, patrón de Tui, viaxando, xa o home parece ser que estaba moi enfermo, viaxando cara Compostela, a chegar a este lugar, o home xa non pudo máis, as fiebres eran altísimas, daqui ten que voltar a Tui queda relativamente cerca, e días despois, ante a gravedade da situación que tiña este home, morre, non? Bueno, sabedes que o San Telmo tamén se dice que foi o patrón desta xente das que fan pontes, non? Eu creo que a mitad das pontes que hai neste país se lle atribuyen unha ao Demo e outras a San Telmo. Bueno, pero ao marxen deso, aquí neste lugar, na Ponte das Febres, eu creo que desde aquí se vai mirar a ponte, é unha ponte moi sinxela, de medio cañón. Mira que espectáculo, non sei se se ve as follas caíndo, hasta os que somos medios carneiros como eu temos a sensibilidade cando vemos estas cousas. Hai unha singularidade nesta ponte, que se vedes, a continuación da ponte, había uns pasados, un pasado moi largo, porque isto de inverno é bastante común que queda negado, que casi sea unha lagoa. Entón, para garantizar o paso das xentes en todo o tempo, despois desta ponte, había unha polra nesta zona chan, unha pondra, uns pasos, para poder ir ao outro lado, onde xa era máis elevado e as enchetes afectaban menos. Bueno, dese acontecimiento que pasou aquí, esta cruz o recorda, e esta placa tamén, na que dice camiñante, aquí enfermou de morte San Telmo, en abril do ano 1251. Tamén dice que se lle pedimos o San Telmo que interceda ante Dios por nós o día que teñamos que rendir no xuicio final, que xa saben todo de nós, o bo e o malo. Entonces, se lle pide ao San Telmo, parece ser que este home que se intercede o San Telmo ante Dios, nos pode axudar a salvarnos, alo menos nunha parte da pena que teñamos agora. Veredes que aquí, co paso do tempo, aquí había unha caixiña, eu recordo que se poñían velas, pero veredes aquí que hai multitude de recordos de xente que deixan os camiñantes, cintas, lazos, pañuelos, ou incluso de algunha das persoas que non chegou a completar o camiño e bueno, pois aquí hai recordos e memoria de esas xentes. Se queredes ver xa no blog hai máis información detallada, ben escrita e ben orquestada, non como algo. Bueno, espero que vos gustare este lugar. Ponte das Febres, Riba de Louro, creo que lle chama a parroquia, sitio de categoría e con carga
na tradición do camiño portugués a Santiago. Hasta logo.